Bueno, pues yo soy Cintia Andrea y pues me han traído aquí, supongo que porque soy trans, imagino, por eso, sí. Y bueno, pues eso, yo soy una chica trans de Moaña. Chámame Hugo, teño 21 anos e son un chaval trans de Moaña. Ola, boas tardes, chámome Riana Currás Fernández, teño 13 anos e estudo no IES Paralaia. Muy buenas, soy Javi y soy un chico trans de Vigo. Buenas, chámome Aitor. Non falo moi ben galego, pero vou intentar. Son de Mallorca, teño 25 anos. Vou a respostar unhas preguntas da entrevista que me van a facer estes chavales de primeiro de bacharelato. Bueno, comezo. Pois, basicamente, cando tiña 3 anos, vinme conta que, non sei, que me faltaba algo entre as pernas e dixenlle ao meu pai que cando me iba a salir unha pirila como a él. Pero bueno, cando eres pequeno pensan que é unha parvada, que non sabes o que dis, que son tonterías de rapaces, e quitanlle importancia e ti pensas que estás no incorrecto. Entón, pois, deixei de pensar niso ata que tuve 13 anos e pasouseme outra vez pola cabeza cando lle gustei a primeira chavala e bueno, non tomei a decisión ata o ano pasado, que me din conta que non estaba todo no seu sitio e empecé a analizarme un pouquiño e a mirar que é o que sentía e que é o que quería. Fun consciente de que non me asignaron o xénero correcto aproximadamente aos 7 anos, pero por medo non o dixen ata os 9. Buah, consciente, consciente, supoño que aos 15, máis ou menos. Eu cando estaba no instituto conocín a unha chica que tiña mozo, resultou que o mozo era militar, fixo o cambio de sexo tal, eu non sabía que se podía facer, eu pensaba que solamente podíase facer o típico que veía na tele, o típico dos chicos que se travestían, e cando supen que o chico era transexual dixen: "Buah, como fixeches isto? Como foi que pensaches en empezar en isto?" Todo o que me decía o chaval era o mismo que sentía eu, entón dixen: "Va, isto é o que me pasa, entón debería facer algo". Eso de cuando te das cuenta de que de quién eres no es tanto como te das cuenta y pum, te viene a la luz a la mente. Es más como una sucesión de reflexiones que te acaban llevando a saber o a pensar eso. No es un recuerdo, es algo que me contaron mis padres, que yo cuando era pequeña decía mucho lo de "yo quiero ser una chica". Mis padres eso lo ignoraron porque, claro, son cosas de niños, entonces pues tampoco es que ayudara mucho que incluso lo dijera de pequeña. Pero entonces fue hace como 2 o 3 años, le daba vueltas a la cabeza y pues digamos que lo empecé a sospechar, por así decirlo. No es algo de la noche a la mañana. Y así en torno a, diría que en el verano de 2017, diría yo, ya me decidí y dije: "Pues igual soy una chica". Entonces me costó mucho salir del armario, sobre todo porque no sabía cómo se lo iba a tomar la gente de mi entorno, no sabía cómo explicarlo de por sí. Y bueno, pues básicamente se lo fui contando a mis amigas más cercanas poco a poco, hasta que al final llegó el momento, fue en febrero de 2018, y le dije a mis padres, me acuerdo que ni siquiera se lo dije en persona, se lo dije por una nota que les dejé en la cocina y se lo conté y eso. Darse cuenta me costó bastante más tiempo que salir del armario cuando me di cuenta. Yo creo que es algo que llevé desde muy pequeñito, o sea, no lo tuve claro, claro, clarísimo, porque no tenía información tampoco, hasta los 20, 21 años, porque no conocía a nadie que estuviese en esta situación, no tenía información, no tenía ninguna referencia, o sea, yo vivía aparte del mundo, ¿sabes? O sea, no. Más, yo siempre fui una persona muy tímida y para exteriorizar lo que yo sentía me costaba muchísimo y eso, si lo sumamos a que no tenía información, no conocía a nadie que fuese trans, pues lo saqué todo muy tarde. Bueno, primeiro tes que ir ao médico de cabecera, vale? Tes que dicirlle que queres falar co endocrino, que queres unha cita co endocrino, e mandaranche pa aí. A mí dixéronme que iban tardar hasta 3 meses, podían tardar, máis ou menos, e chamáronme ao día seguinte. Entón, deronme cita pa 2 meses, bueno, polo menos non tuven que esperar tanto. Isto foi en julio, deronme cita pa septiembre. Estuve co endocrino, o endocrino explícache un pouco máis ou menos como é todo, o que tes que facer, as cousas que ten todo isto, as cousas boas, as cousas malas, explícache un pouco como han de ser as operacións, e pídiche unha analítica. Tes que facerche unha analítica para saber como tes os valores das hormonas, vale? Porque depende das hormonas que teñas femeninas, pois daranche un tipo de máis de dosis de hormonas masculinas. Vale, entón, isto foi en septiembre, en outubro tuven que ir á psiquiatra, que nada, fíxome un par de preguntas, o típico de si hai alguén na familia que teña algún problema, rollo cáncer, rollo todas estas cousas, a psicóloga que era o que pensaba cando era pequeno, bueno, unhas cousas que. O que pasa é que justamente a psicóloga que me tocou a mí era a primeira vez que tiña que tratar a un rapaz como a min, entón andaba un pouco perdida co tema, sabes? Pero bueno, solamente foi unha visita por psiquiatra, outra visita por psicóloga, e nada máis acabar a psicóloga, que foi o 3 de noviembre, máis ou menos, o 24 xa me chamou o endocrino e díxome: "Non te preocupes, xa está todo, xa revisamos a analítica, deron o visto bo a endocrina, a psicóloga, xa podes empezar cas hormonas". Isto foi o 24 de noviembre, entón, máis ou menos, tardei eso, empecé a falar todo isto en julio, en xulio, septiembre, octubre, noviembre, xa tiña todo, entón, eso foi o que tardei, máis ou menos. Para mí no, o sea, a mí no me gusta hablar de términos tal cual, pero son cambios. Son cambios que pasamos los chicos trans y las chicas trans para adecuarnos a lo que nosotros sentimos. O sea, tanto con las hormonas o como nuestra forma de vestir o nuestra personalidad, pues se va adecuando a lo que nosotros somos, a lo que sentimos. Yo, por ejemplo, soy un chico trans y siempre, o sea, no es que me comportase siempre de una forma femenina, pero yo soy más bien masculino. Y pues me visto de forma masculina, me comporto de forma masculina porque es lo que yo soy. Y bueno, con las hormonas ya te va cambiando la cara, te va cambiando la voz y todas esas cosas. Hai xente que só fai o tránsito social e outra xente como a min que fai todo. Consiste en hormonarte, hai varios tipos de formas de hormonarte, que por geles, no caso dos nenos trans, ou por inyectables. Eu empecé con inyectables porque os geles, pois, é un rollo que tes que facelo moi a meúdo, todos os días, é moi canso. Entón o máis cómodo é facelo por pincharse, empecé cada 15 días e agora estou cada 21, vamos mirando coas analíticas, se fai falta máis, se fai falta menos, co tempo xa se mirará. Que consiste o tránsito? La transición puede verse a varias cosas. Puede verse a que lo más obvio es que hay gente en el mundo, mala gente, que si tú dices que eres una chica, pero tu aspecto no lo parece, pues por algún motivo te odian. Y pues pueden llegar a matarte. Entonces eso no mola, así que pues es uno de los motivos por los que se hace la transición. Otro de los motivos por el que se puede hacer la transición es para sentirte mejor con tu cuerpo. Puede ser que, digamos que en la sociedad, al haber dos géneros tan marcados, chico y chica, chico pene, mujer vulva, eso es lo que genera lo que se llama disforia, que es básicamente como una sensación que se genera de repulsión y asco hacia tu cuerpo. Y claro, la disforia como tal no es una enfermedad, pero puede derivar en enfermedades que sí que son enfermedades como la depresión. Entonces eso realmente sí que necesita tratamiento y no puede ser tratado como una depresión normal porque es a causa de la disforia. Entonces, perdón, normalmente la transición se hace para evitar que esa persona caiga en depresión o para combatirla y consiste en tratamiento psicológico, un tratamiento hormonal, que son dos cosas: una cosa son los bloqueadores hormonales, al menos en mi caso, yo hablo de, en mi caso chica trans, obviamente, no sé tampoco muy bien cómo funciona lo de los chicos trans. En mi caso, hay que tomar unos bloqueadores que te bloquean la testosterona para que no se desarrollen más caracteres masculinos y las propias hormonas femeninas que ayudan a desarrollar caracteres femeninos. Y con eso, a través de tiempo, pues la transición es esa sucesión de cambios que haces en tu cuerpo para intentar estar más a gusto con tu cuerpo. O tránsito social é o momento no que unha persoa transexual está decidida a contalo ao exterior. Ese momento é máxico para unha persoa trans. É o momento no que cada un é capaz de liberarse, é capaz de sentir como é. É o momento no que contalle a todas as persoas quen é realmente. É o mellor de ser trans. O que teño que facer eu cada 21 días? Cada 21 días vou á enfermera, doi un, como se dice, tío? Unha botellita así, pequena, das hormonas. Claro, a min depende do que teñas tú ou do que teña calquera, depende do que che dixeron nas analíticas, tes que pincharte cada 21 días, cada 14, depende. A min dixéronme que cada 21 días. E é pa toda a vida, eso é o que teño que facer eu. Iso, os inyectables, dependendo do teu nivel de testosterona en sangue, pois estarás cada 15, cada 21 ou cada mes, dependendo do que o teu endocrino determine. Ben, hai persoas transexuales que necesitan medicación. Non todas as persoas precisan dun tratamento hormonal, xa que todas as situacións non o require. No meu caso, sí. Eu utilizo uns bloqueadores hormonais e, posteriormente, unhas hormonas. Empecei co tratamento hormonal fai 2 anos, ao principios de xuño. Nese momento tiña moito medo polo que lle iba a pasar ao meu corpo, pero todo foi perfectamente. Podo dicir que son unha das personas que non tuvo ningún problema. Respetei un pouco o tempo que hai que esperar por todo, porque hai que esperar 2 anos para cambiar o DNI. Imaginaevos, unha vez tuve que ir de viaxe, marchei ca moza a Londres, non tiña aínda o DNI cambiado, entón iba eu con un papel conforme o endocrino tiña posto aí que estaba cambiando de sexo. Por si acaso, parábame porque no DNI non poña o nombre que teño ahora, sabes? Teño barba, teño a voz cambiada, opereime de aquí, hostia, e aínda teño que estar mirando po DNI que pongo outro nombre e outro sexo, tío. Pero bueno, eso é algo que eu non sei por que teñen que esperar 2 anos, pero bueno. Calmadamente, que te marean bastante, te marean un montón. Estás varios meses esperando a que te comprueben, a que te dejen hacer las cosas, a que te den ciertos papeles. Problemas es lo único que tuve, facilidades cero. De momento aínda non tiven ningún resultado, entreguei os papeles porque a finais do ano pasado, do 2018, en outubro, pois cambiaron a lei e non necesitamos a 2 anos. Entón, pois, en canto o xuez me dea o papel conforme xa podo cambiar o resto dos meus documentos, pois xa verei. Pero de momento non tuve ningún problema porque é iso, que tuve suerte a hora de que cando empecé eu, pois cambiou a lei e xa non teño que esperar eses 2 anos de tratamento hormonal. Ben, para adoptar a documentación necesaria que corresponde co teu nome e co teu xénero, actualmente xa non necesitas presentar informes médicos, psicolóxicos e do entorno en xeral, pero fai uns anos, cando o tiven que facer eu, sí que era preciso. Eu tiven que recaudar informes do colexio, do instituto, de psicólogos, médicos de cabeceira e todo pola miña documentación. Unha vez alí, un xuiz tiña que aprobar o cambio. Eu, no meu caso, aprobáronme o nome e non o xénero. E iso non é nada xusto. Unha vez a chegar á Policía Nacional, puxeron o meu nome sin ningún problema, pero en canto chegamos ao xénero puxeron algunha pega. Eu tiven a sorte de que o policía que me atendeu traballou nunha unidade específica que hai en Madrid acerca deste tema. Consultouno hacia Madrid e non hubo ningún problema en poñer o meu xénero, que é femenino. Hoxe en día teño a miña documentación en regla. Transexual e transxénero. Aquí, pois, hai unha gran variedade de posibilidades, un montón de xente que di unha cousa, outra. Eu o que sei é que unha persoa transxénero é a persoa que fai solo o tránsito social e a persoa transexual é a que fai o tránsito social e químico. O sea que, aparte de dicir que quere ser un home, neste caso como a min, pois toma as medidas adecuadas, que é, neste caso, pois, pincharse. A diferencia entre transexual e transxénero non existe. Algunhas persoas do mesmo colectivo din que ser transexual significa ser unha persoa trans operada e transxénero ao contrario. Outras persoas, como a min, preferimos non adoptar diferencia e utilizar o termo trans. A mí no me gusta diferenciar, para mí somos todos iguales porque viene siendo lo mismo, o sea, somos personas que no nos adecuamos, o sea, nuestra personalidad, nuestra identidad de género no se concuerda con el sexo biológico al nacer, o sea, con lo que nacemos entre las piernas, ¿sabes? Si queremos poner diferencias entre estos dos tipos de términos, para mí, bueno, para todo el mundo la persona transexual es aquella que pasa, o sea, que se siente del sexo opuesto, que se viste del sexo opuesto, que se comporta como el sexo opuesto y que además llega, como se dice, hasta el final, se opera. Y la persona transgénero, pues, es lo mismo, pero que puede operarse o no. Depende de a quién le preguntes, te puede dar una definición u otra. Realmente las personas trans preferimos que nos llamen trans y punto. Porque transexual y transgénero es como, básicamente nos suena mal porque era la denominación que nos tenían cuando esto era considerado una enfermedad. Entonces, puede parecer raro, pero preferimos trans a secas. Pois a verdad que me apoiei bastante nos meus colegas, na miña familia, pois máis ou menos. Non sei, fun sempre moi independiente, entón pois sempre me importou máis a opinión dos meus colegas e sentirme ben socialmente. Pero penso que si te queren non vai haber ningún problema. Vante seguir querendo igual, vante seguir apoiando, e vai a ser todo maravilloso. Vale, a ver. Quen foron as persoas nas que máis apoiácheste? Bueno, é que, a ver, A miña nai era moi cerrada con esto, meu pai, bueno, meu pai eu pensaba que iba a ser peor e non, foi peor a miña nai. Pero bueno, a persona que máis me apoiou foi a miña abuela de aquí de Mallorca, e non facía falta que dixera moitas cousas, simplemente que preguntara como estaba, que a mí xa me bastaba, non sei, supongo que son os lazos tamén da xente con a que vives. Non sei, pero sempre fun unha persona moi fuerte, entón non necesitei moita xente para empezar con isto. Ao principio vime solo porque xusto empecé cando acababa de morrer a abuela de Galicia, o abuelo de Galicia tiña cáncer de próstata, a abuela de aquí tiña cáncer de intestino e de hígado, e... Entón, bueno, como eu pensaba que non era moi importante, estaba en un tercer, cuarto plano en cuanto a todos estos temas, obviamente había outros temas máis importantes, entón empecé cando estaban todos os meus pais e a miña irmá en Galicia, porque xusto foi cando pasou da miña abuela. Eu empecé entón co facer todo isto cando estaba aquí solo en Mallorca, non naide foi comigo ao endocrino, nin a psiquiatra, nin a psicóloga, tampouco necesitaba, pero estaría ben que alguén me acompañara, sabes? Entón, bueno, me apoyei, non sei se se dice así, estou me inventando as palabras, pero bueno, foi a miña abuela. Pues la familia, sobre todo. Mi hermana mayor, mi madre y también una persona muy importante para mí ahora mismo, que es mi pareja. Me conoció siendo pre-testosterona, o sea, antes de empezar a hormonarme, y le conté todo esto desde el principio y jamás me puso ninguna pega, jamás me criticó, jamás nada, o sea, me apoyó siempre. Para mí, a día de hoy, es quien más me apoya, quien más me aguanta sobre todo los cambios de humor y Sí, en gran parte fue mi familia quien me apoyó, porque obviamente sin ellos no podría haber hecho nada. Pero también hay mucha gente que su familia no les apoya y están solos en eso, en ese aspecto. En ese aspecto también yo me apoyé más en otras personas que fueron mis amigas más cercanas, mi pareja. Y bueno, pues sí, por suerte tuve bastante gente en la que apoyarme. As persoas nas que máis me apoiei foi a miña familia, sobre todo a miña nai. O meu irmán non o tomou tan ben, pero ao fin de cabo aceptouno e hoxe en día é un dos pilares fundamentais no meu apoio. Cambiaría o estereotipo de home que din que hai que ser, porque eu non me sinto ese home. Penso que se houbera máis homes como a min, o sea, abertos de mente, non habría problema, por exemplo, en facer baños mixtos e poñelo máis fácil para nós, en vez de estar aguantando miradas cada vez que vas ao baño dos homes, ao principio do tránsito, porque, claro, non tes esa apariencia de home tan formada, tan túa, e din: "No, é que este chaval estás equivocando de baño". Ou entras no baño das mulleres e din: "Pero este chaval que fai aquí no baño das mulleres si el ten que ir ao dos homes?". Pero por culpa diso non se poden facer ese tipo de cousas. É unha das cousas que cambiaría, podría decir mil, pero unha delas. Cambiaría a sociedade a primeira maneira de pensar en canto saben que unha persoa é trans. Soen asocialo co mundo da noite, da prostitución e das drogas, pero cada vez máis mírase que unha persoa trans perfectamente pode ser abogado, policía ou político. Iso é un gran avance, xa que as persoas pouco a pouco van cambiando a súa mentalidade. Bueno, pois simplemente o que fai todo o mundo, tío, o odio. Quero dicir, tú non tes por que entender algo, simplemente con respetalo basta, entón xa está, hai moitas cousas que eu tampouco entendo, pero non teño por que andar metendo as narices donde non me chaman ou dicindo que eso non está ben se non conozco por que o fixeron ou simplemente porque síntese a xente así. Entón, eu penso que o que habría que cambiar é simplemente o odio. En vez de ter odio hacia as cousas que non entendes ou non conoces, simplemente respetalas. É algo que habría que facer todo o mundo, respetar algo e xa está, non hai máis. La legislación, o sea, es lo que más, con perdón, nos jode a los trans, a los y las trans. Y sobre todo pondría mucha más educación desde pequeñitos para que este tema, como muchos otros, se vayan conociendo. Y eso, educación, educación, por favor, educación. Es que es lo que más necesitamos ahora mismo. Nosotros y las personas a las que se lo contamos, para que no haya problemas, para que no haya... Bueno, que habrá opiniones de todo tipo, pero yo creo que cambiarían mucho las cosas. Nosotros estaríamos más cómodos, seríamos más felices, tendríamos menos problemas en exteriorizarlo y el resto de personas, nuestras familias, nuestras amistades, nuestras parejas, lo entenderían todo mucho mejor. Cambiaría obviamente los estereotipos de género, cambiaría que el género fuera impuesto al nacer, cambiaría de por sí un montón de cosas respecto al género, los estereotipos, la distinción de géneros tanto en deportes como en otras muchas cosas. Haría, incluso si pudiera, haría que los baños en general, los baños públicos fueran unisex para todo el mundo. Si yo pudiera cambiar algo de la mentalidad global del mundo, sería deciros: "Hey, somos personas, existimos, respetadnos, que es lo único que queremos. Simplemente queremos vivir en paz y ya está". Chaval, espabila, date prisa, que a vida son 2 días e antes de estar a pasalo mal, tes que pensar en ti, porque co tempo estás ti só. Tes que mirar como ti te sentes mellor contigo mismo. O meu eu do pasado diríalle que non teña medo polo futuro, que moitas persoas vanlle xuzgar, pero que por iso non ten que deixar de ter medo. Iso vaite facer máis forte e vaite empoderar. No futuro serás capaz de afrontar moitas situacións e de calar a boca de moitos ignorantes que xúzgante. Pois que empezara antes con todo isto, porque digamos que empecé aos 21 anos porque quería ser guardia civil, entón estuve estudiando 3 anos pa Guardia Civil e cando vin que xa non iba a entrar porque había moi poucas plazas, dixen: "Va, xa non podo máis, como non entre pa Guardia Civil aos 21, empezo con isto", pero diría: "Ei, podías empezar antes, eh. Podías empezar antes", pero bueno, tamén é que si eres menor necesitas os permisos dos teus pais e eu non os tiña, entón en vez dos 21 empezaría aos 18, pero que sei. Cambiaría moito a miña vida e penso que non cambiaría nada tampouco, porque todo o que teño agora é o mellor que podo ter, entón non penso non cambiaría nada. Te diría muchas cosas, porque no solo, en este caso, en cuanto a ser trans, tardé en darme cuenta, sino que aparte tuve muchos errores en mi vida, entonces, yendo ya en concreto a esto, si a mi yo del pasado se refiere a todo lo joven que pudiera, le diría que insistiera en el tema, que... Sí, le diría que insistiera, que siguiera hablando, que contara que es una niña y poco a poco intentar que todo eso hubiera empezado antes, porque la verdad, en mi caso yo empecé con el tratamiento hormonal después de la pubertad y es una basura, sinceramente, es una basura, porque no solo es pasar por dos pubertades, por así decirlo, sino que además hay cambios en mi cuerpo que no se pueden revertir, cambios en la voz, cambios sexuales, cambios que me gustaría no haber tenido. Pues quizás si eso se hubiera ocurrido antes, si mi transición hubiera ocurrido cuando era más pequeña, quizás podría haber evitado todos esos cambios. Entonces, simplemente diría que espabilara y mira, dilo. ¿Qué le dirías a tu yo del pasado? ¿Qué le diría? Pues le diría que no tenga miedo, que no es el único al que le pasa esto. No estás loco, no llores porque no te vas a morir, no te pasa absolutamente nada, no tienes nada en la cabeza. Te sientes chico y no hay más. O sea, vas a pasar por... Es duro, vas a pasar por un tratamiento hormonal que es duro en cuanto a las emociones y a los cambios, pero te va a compensar, porque la gente que te quiere, la gente que te quiera comprender y la gente que tenga ganas de aprender de ti, sobre todo, va a estar ahí. Que no tenga miedo, que lo hable, que sobre todo busque a la gente con la que tenga más confianza y lo suelte. O sea, no hay nada de que, o sea, no hay nada que temer. Somos muchísimos, o sea, te sorprendería la cantidad de personas a tu alrededor que se sienten igual que tú, a lo mejor. O sea, es que me revienta que estemos tan escondidos, me revienta mucho. Que no pasa nada, que sí que es un proceso lento, es un proceso en el que tienes que tener mucha paciencia, tienes que tener muy claras las cosas, pero si tú quieres y tu entorno te apoya, adelante. O sea, no tengas miedo. Lo que le diría yo puede decírselo cualquier otra persona, y no es decirle algo en general, sino estar ahí. Simplemente, para una persona como yo, en los momentos más duros, es más útil una amiga o un amigo que un consejo. Así que simplemente yo estaría ahí para esa persona que lo necesita, estaría ahí como pudiera. Deixa de estar mal por o que che diga a xente, por o que pensará a xente, por como actuará a xente contigo. Solamente temos unha vida, entón isto vai por todo o mundo. Solamente temos unha vida e se vas a andar pensando que non vas a estar ben, mellor cambia. Cambia a túa vida porque só tes unha. Tes que ser feliz, pero tes que ser feliz tú, tes que ser feliz como te sentas tú feliz, non como a xente queira que seas, nin como a xente pensa que debería ser. Entón, diríalle eso. Aproveita a vida, que solamente tes unha, pensa ben as cousas que vas facer. Isto xa non é simplemente por o tema do cambio de sexo, é por todo. Pensa ben o que vas facer, pensa ben o que queres estudiar, pensa ben quen queres ser, e sé feliz. Que non ten que ter medo e que continúe co que realmente é, porque unha persoa non se ten que bloquear polo que pensen os demais. Unha persoa é quen é e iso non se pode cambiar. Pois o mismo que o meu eu do pasado, que por suerte cando a min se me pasou pola cabeza non tiña medios, non tiña xente na que fixarme, non tiña tanta facilidade como hai agora. Agora disno como quen di salen catro como a min que che din: "Mira, tes que facer isto, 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 apóiate en min". Eu son un deles, o sea, eu si algún chaval ou chavala está na miña situación, que non teñan medo ningún, que si en algún momento se sinte mal, sinte que o están menospreciando ou calquer cousa, pois témonos a nós. Eu estou a disposición de calquera que necesite calquer cousa, que se sinta mal ou o que sexa, porque iso, tes que quererte a ti como eres. E que toma decisión xa, tío, porque non pode pensar nos demais, porque os demais non lle van a dar sempre a súa felicidade, sobre todo a persoal, a túa propia. Non é o mismo que un amigo che faga sentir ben, un pai ou unha nai che faga sentir guai, non é o mismo que sentirte ben contigo mismo, mirarte ao espello e dicir: "Joder, que ben estou". Entón, pois que o diga xa, que tome a decisión e que pa diante, tío, pa atrás, nunca. Espero que sirva todo isto e que non dixera moitas palabras mal en galego, pero bueno, intentei, non vale. Un beixo grande e chao. Por último, deciros que non teñades medo en decir o que pensades, porque cando unha persoa di o que pensa e o que realmente é, dá lugar a que a xente reflexione e pouco a pouco vamos cambiando a sociedade. Moitas grazas.